Imos ao EVA, na versión online. Metémonos na materia na que teñamos esa tarefa. No meu caso, estou na materia de titoría de quinto A e despois destes vídeos vexo que a mestra me puxo unha tarefa que é esta, que ten este debuxiño dun folio cun círculo debaixo con un tic. Neste caso xa me aparecen as instruccións aquí fora, visibles, pero o mellor non me pon nada, entón debería facer clic e entrar para ver as instruccións. Neste caso, dime, vai aplicativos, ofimática, LibreOffice Writer e abre un documento novo. Ponlle un título, redacta un parágrafo, etc. E o punto número 3, gárdao como ruta, guión baixo, máis o teu nome. Entón, imos facer iso. Imos a aplicativos, ofimática, LibreOffice Writer, escribimos o noso texto, imos a agardar e poñémoslle ruta, eu xa o fixen antes, entón xa teño guardado o nome, ruta guión baixo Ana. No meu caso xa o tiña feito. Agora mesmo teño guardado, lembrade, en ODT, pero a profe pídemo en PDF, como puña aquí na tarefa, exporta o a PDF co mesmo nome. Entón, o que fago, ficheiro, exportar como, exportar directamente como PDF. Xa mo garda co mesmo nome que o que me manda a mestra e vai mo poñer xa en PDF, doulle a guardar. Podo pechar o Writer. Agora mesmo, o que teño que facer é enviarlo. Entón, aquí xa me pon que non o teño entregado, que a profe non mo cualificou. Ponme a data límite, teño que ter moito cuidado con iso, porque ás 00 do sábado, é dicir, na noite do venres para o sábado, do 9 de outubro, xa non podería enviar o traballo, xa non me deixaría. Aquí ponme canto tempo restante teño para enviálo. E se quero engadirlle algún comentario a mestra. O que fago é ir aquí, engadir entrega. Fago clic e vaime pedir que meta o meu ficheiro. Doulle aquí ao folio e no selector de ficheiros teño que ver aquí onde pon enviar un ficheiro. Doulle a este botón que ás veces sale en castelán, ás veces en inglés. Busco no meu ordenador, o meu estaba en documentos. Ruta Ana, pero ollo, teñolle que mandar o de PDF. Mándolle o de PDF. Doulle a abrir e doulle enviar este ficheiro. Se non lle dou a guardar os cambios é como se non fixese nada, lembrade, guardar os cambios. Agora mesmo vexo que me aparece entregado para cualificacións. Cando a profe me poña algunha anotación, vai me aparecer aquí cualificado e se me pon algún comentario vou no ver aquí. Que pasa se eu me confundín de documento ou quero cambiálo por outro antes de que venza a data de entrega? Pois como aínda teño tempo, aínda me queda un día 14 horas para poder editalo, o que fago é editar a entrega. Editar. O que fago é clicar neste documento e eliminalo. Pregúntame outra vez se estou seguro, doulle a aceptar. E aquí metería o meu novo documento. Enviar un ficheiro, metería un novo documento, enviar este ficheiro e guardar os cambios. E xa tería o meu novo documento enviado.